Modificar a ordenanza municipal reguladora da protección da convivencia cidadá é unha das medidas que recolle o Partido Popular na moción que levará ao vindeiro pleno con propostas para solucionar o incremento da inseguridade en Pontevedra. Mañana mismo una moción para instar al Concello de Pontevedra a estudiar una reforma de la ordenanza que permita a la policía local tener argumentos jurídicos para evitar el consumo de bebidas alcohólicas en la vía pública. Os populares demandan ao alcalde da cidade que se reúna cos veciños e comerciantes das tres zonas máis afectadas por esta situación, como son a Ferrería, a Oliva e Campolongo. Tamén que manteña un encontro coa policía local para dotalos de máis recursos humanos e materiais e que se reforcen os servizos sociais. Vamos a pedir el refuerzo de los servicios sociales con más presupuestos y más recursos humanos, porque entendemos perfectamente que no se puede abordar este tema solo con el uso de la policía. Tiene que ser abordado conjuntamente con los servicios sociales, que son los que tienen la capacidad y la sensibilidad de intentar resolver un problema que entendemos que no es fácil. Domínguez acusou a Fernández Lores de inacción ante esta situación e de restar importancia á problemática que denuncian os veciños. Quiero una Pontevedra en la que los niños y niñas vuelvan a jugar en la Plaza de la Herrería, una Pontevedra en la que nadie tenga miedo a que su hijo coja el autobús solo, una Pontevedra en la que los comercios de la Oliva no tengan que hacer guardias para evitar incidentes con estas personas. Una Pontevedra en la que los hosteleros y sus clientes disfruten de un ambiente en el centro de nuestra ciudad seguro. Ademais, o PP apoiará a recollida de sinaturas que iniciaron veciños e comerciantes hai varias semanas.